lo que está a la orden del día, no hay una persona a lo mejor gallega que sea abanderada del gallego. Normalmente, por ejemplo, ¿quién es famoso en Galicia? Jesús Vázquez, Paula Vázquez, pero no hablan gallego. Y a los jóvenes últimamente nos tira mucho la televisión, y internet y esas cosas, y allí en esos medios el gallego no se utiliza. Porque yo nunca, o sea, sí te das cuenta que hablas diferente. Pero tú, o sea, tú no lo haces a ver, te sale así. A ver, ¿tú qué eres de fuera? A ver, ¿cómo es? Claro, es que yo cuando llegué aquí al principio... Que tienen que asociar a unos personaxes, non? Desde sempre a música que escoitamos Por razóns políticas. Xunto con el, pois, falan galego. Empezar. O que me pasou a mí non sucedería. Empecé a Madrid. Realmente o que cría o progreso na sociedade, que é a ciencia e a tecnoloxía. Mi papá, meu pa, que vou mellorando, mas tamén pasa nos países catalán. Por un montón de xente que parte da súa vida a pasaba relacionada co galego, falando galego, consumindo galego e todo eso. Bueno, chamábase Linguas Cruzadas, como vos digo, era un documental que foi dirixido por María Yáñez e Mónica Ares, podedes buscalo en Google por Linguas Cruzadas, salevos para ver en varias opcións, aquí en Flocos vese con bastante boa calidade, xa vedes. Bueno, é bastante recomendable de ver. Bueno, ese documental, xunto coa idea de que, bueno, na empresa íbamos facer un proxecto polo ben da comunidade, polo ben noso, por suposto, ao ano, co que o tema de que o galego era un tema que, bueno, que era un tema de conversa, un tema onde se corría moitos kilobytes de tinta. Decidimos, bueno, dixo María Yáñez, bueno, joder, pois podemos facer este ano, seguindo o fío de Linguas Cruzadas, intentar facer un documental en internet sobre o galego. E, bueno, foi cando se pouco a pouco, xa en febreiro do ano pasado, hai un ano xa, empezamos cas primeiras historias destas, eu falo, saliu en xaneiro deste ano, para que vos fagades unha idea do tempo que pasou aí no forno. Decidimos, bueno, pois podemos facer algo, o sea, sabemos de colocar vídeo en internet, sabemos de redes sociais, sabemos de... Gracias. Nada. Sabemos de redes sociais, vamos a intentar montar algo donde se xunte, por un lado, un montón de xente falando sobre o galego, con un montón de xente que quere recibir ou quere afondar máis no uso do galego que se lle dá, e non ten como, o filtro sería unha páxina web e a súa difusión polas redes sociais. E, bueno, ao longo do tempo, dixemos, bueno, montamos un rollo así, non tiñamos nome, nin hostias, nin nada. E de pronto era maio, 17 de maio. Temos que montar algo así, collemos unha cámara, o Día das Letras Galegas, collemos unha cámara e fomos para a manifestación do Día das Letras Galegas. É o Día das Letras Galegas a manifestación, non? Sí. Ese día fomos aí para Santiago, coa cámara. E, bueno, decidimos, collemos a cámara, unha cámara bastante cutre, como xa veredes que a maioría dos vídeos están grabados con unha cámara moi normaliña, incluso con unha cámara de fotos grabando en modo vídeo. E fomos por aí a preguntarlles a xente unha pregunta moi simple, que probablemente tan simple que a xente quedaba un pouco flipada porque nunca o plantara. Preguntábamos en que falas e por qué. Esa é a idea do programa. Esa é a idea que tiñamos antes de nin siquiera ter unha idea de como iba a ser a web. E, bueno, ese mismo día saliu a idea de decir, hostia, pois como lle chamamos? Cando estábamos por aí grabando a xente xa, as primeiras persoas que gravamos non lle decíamos como se iba a chamar, só que dalía un pouco dicimos, hostia, se lle chamamos Eu Falo, suena bien, non? O sea, sin entrar en detalle, suena bien. E dixemos, bueno, pois chamámoslo eufalo.tv, chamámos, oi, rexistra o dominio, chamámoslo xa desde a manifestación e empezamos a gravar. Ese día dímonos conta de que había un potencial tremendo. A xente falar o que falara, quería contalo. Non quería contalo. Cando lle facía esa pregunta, era como si soltaras unha chispa ao lado dun palleiro. Empezaba a dicir, falo, non sei que, non sei canto, porque o miña abuela, non sei que, non sei quanto, porque non sei que. Bueno, como é o tema, é a lei de internet, faz un post nun blog sobre o tema do galego, faz unha entrada en Chuza sobre o tema do galego e de pronto hai 450.000 comentarios.
a partir do terceiro, un debate sobre se está ben en reintegrado, se está ben en isolacionista, pero bueno, dímonos conta que tamén na vida real, tamén no mundo real, a xente quería sacar a súa historia co galego. Ata ahora, o galego, o sea, foi de todo, o sea, dende ninguneado, ata olvidado, ata mal visto o seu uso, pasoulle de todo. Pero o que nunca fixo a xente ata ahora é preguntarlle que cona falaba a xente, e por que cona falaba eso. E fixémolo, foi unha chorrada, e fixémolo ese día. E bueno, agora xa empezamos, 17 de maio, temos que sacar a web polo menos po mes que ven, sacámoslo en xaneiro deste ano. Bueno, chegou o verano, fomos nas vacacións, si eu falo, jajaja, acordaste, si, vamos a sacar. Bueno, ao volver de vacacións de agosto, dixemos, bueno, hai que poñernos en serio con isto. Facémolo, non? Temos aquí uns vídeos, temos aquí un realizador que xa traballaba con nós, temos aquí ganas de facelo, temos ideas, temos eso. Nos falta 20.000 euros. Pero non temos 20.000 euros. Bueno, pois que facemos? Bueno, daquela salían as subvencións a desenvolvemento da Axencia Audiovisual Galega, agora a GADIC. Son unhas subvencións que tú pides subvencións para facer un proxecto, para desenvolver un proxecto, non para facelo. O facelo sería despois. E bueno, nos pedimos, pedimos aí 15.000 euros, a ver se nos lo dan. Efectivamente, deronolo. Presentamos o proxecto, fomos a opción máis valorada, e bueno, con esas pelas dixamos, bueno, van chegar 15.000 euros en 2 anos, que tampouco, bueno, realmente, despois fago uns datos sobre os custes deste proxecto, non o cubre nin de coña, pero bueno, estamos buscando aí formas de solucionar ese pequeno detalle. Hai que empezar, e bueno, empezamos a facer un plan. E en que se basou ese plan? Bueno, pois ese plan basouse en que nos últimos 6 meses do ano pasado, moitos de nós collemos as nosas cámaras de xoguete comparados coas que teñen na galega, en calquera realizador, unhas cámaras que isto é un móvil, bueno, pero deste tamaño, que íbamos grabando a xente así, pola rúa, xa veredes algún resultado, podades flipar, do ben que quedou, grabando a xente así, e bueno, salimos varios de nós, fomos aí, se nos íbamos de viaxe a algún sitio, levábamos unha cámara, e nos acordábamos de coller a alguén e preguntar, tú en que falas e por qué? Bueno, e fomos xuntando. Despois, varias veces, en varios, tuvemos aí a idea de facer un esquema de contidos, e un desos esquemas de contidos foi, bueno, ten varias seccións, e unha das seccións é Aquí Fálase. Aquí Fálase, decidimos programar unha sección para unha web que todavía non existía, que era coller unha persona famosa, entre aspas, o sea, unha persona aí medianamente con unha capacidade comunicativa de Vigo e de Coruña, e que nos fixera un percorrido por Vigo e por Coruña, por sitios onde se falaba galego, sabendo que son dúas cidades que o uso do galego é bastante restringido. E daquela, bueno, contratamos un realizador para que fora a facer esos traballos, foi facer esos traballos, bueno, e aparte deso tamén pillamos os 2 últimos meses do ano pasado unha rapaza, unha redactora, que tamén se dedicou a dar voltas por Galicia, gravar un montón de material de xente variopinta, falando sobre o galego. Unha desas persoas, vos estou soltando un rollo, vos mezclar con vídeo. Unha desas persoas, por exemplo, que das primeiras que grabou eran José Arcadio. Que xa veredes que falaban bastante pouco sobre o galego. Coñecedes eu falo? Sí, algún de vos sí, non? Pois se non xa o coñecedes agora. Bueno, José Arcadio son 2 tipos que son de Vilalba. Hai de todo, hai quen fala o gallego e quen fala o castellano. Depende. Quen fala o castrapo. O que era presumir cada un, non sabes? Quen fala o gallego, porque claro, estamos en Galicia. Se un vai fora de aquí, pois ten que falar o castellano, máis ben, que como se habla por aí. A mí chamábame gallego, porque era de aquí, non sabes? Non me sabían o nome, pero conocíamos todos por o gallego. Es chicas tamén.